Bueno, bons días, vamos coas noticias do vale. Xa levábamos 2 días en facela, pois o primeiro polo día de descanso e o segundo porque a verdade non me apetecía moito. Xa me costou facelo o mércores, bueno, unha cousa e outra, pois ao final non o fixen, vale? Hai días que facemos de máis ou que non facemos descanso e outros que paramos, dá un pouco igual, vale? Vamos coas dos. Vamos a empezar con violencia de xénero, vale? Que aparte seguramente teñamos pois moitas noticias, vale? Ou pasar tantos días sen miralas, pois obviamente vamos a ter moitas noticias, moitos casos, porque non os poderemos descansar e non facer capítulo, vale? Pero os homes ao final siguen matando as súas mulleres. Esa é a realidade das mulleres, de moitas mulleres siguen violando nenas, siguen violando as súas fillas, siguen maltratando as súas nais, etcétera, etcétera. A violencia sexual como arma de guerra alcanzou niveles sen precedentes en 2025, segundo un informe da representante especial da ONU, Pramila Patten, documenta violacións, esclavitude sexual, matrimonios forzados, trata, agresións colectivas. Condenan a 8 anos e medio de cárcere a un entrenador de voleibol por violar a unha menor en Nas Palmas. O condeado aproveitouse da extrema vulnerabilidade da xogadora, unha menor de idade que residía lonxe da súa familia. Pois, como podemos ver, utilizan eso, as vulnerabilidades, vale? Utilizan que teñen a menores ao seu cargo para violalas. Por lo tanto, a cruda realidade, vale? Que nos damos conta ao mirar as noticias todos os días, ao mirar a realidade das mulleres diariamente, e como para os homes é normal isto, vale? Normalízase nesa violencia cultural, vale? Que teñen eles este tipo de conductas, violar a menores, violar as súas fillas, violar as mulleres, maltratalas, etcétera, etcétera, vale? Por lo tanto, entra dentro da conducta do machismo, vale? Do machismo, pero xa non só do machismo, senón tamén da violencia cultural masculina, vale? Como xa habíamos explicado varias veces, a violencia cultural masculina é eso que comprende como cultura masculina, vale? O que eles denominan cultura, pero que ao final acaba sendo violencia, vale? Por non saber diferenciar, vale? Moitas veces, cando nos miramos ou temos por cultura unha cousa que xenera violencia, eso non é cultura como tal, vale? A hora de que convives, a hora de convivir coa violencia, deixa de ser cultura e pasa a ser violencia cultural, vale? Porque dende a cultura, dende esos hábitos, vale? Dende esos hábitos, dende esas como se dice? Bueno, esas creencias, vale? Que nos generan hábitos que a súa vez pois xeneran violencia, vale? Ese tipo de cousas son, pois, a violencia, a cultura masculina pasa de ser violencia cultural masculina e aí compréndese, pois, un gran número de violencia que entra aí dentro, vale? Entre ela, pois, a violación de menores, a violación de fillas, o maltrato das nais, vale? O maltrato, o asesinato, o feminicidio das súas parellas, o feminicidio das súas parellas máis o asesinato dos seus fillos, ou matar os seus fillos ou facerlle dano aos seus fillos para facerlle dano ás súas mulleres tamén. Isto todo comprende violencia masculina, vale? Violencia cultural masculina, dentro da propia cultura do home, no momento no que pensa que perde o control sobre isto que el cree que é a súa propiedade, que simplemente é unha muller libre, vale? Pois el exerce este tipo de violencia para intentar seguir mantendo este control ou pensando que así demostra que sigue tendo control sobre ela, matándoa, vale? Chegando ata eses como se di? Ata eses extremos, vale? Por lo tanto, mentras moitos pensan que eles non tanto, escúdanse moitas veces en centrar o discurso en que non todos os homes son iguales, en vez de afrontar, vale? Empezar a introducir unha serie de dinámicas no noso comportamento, na nosa cultura como homes, que obviamente elimine e purgue toda esta violencia, vale? Xa non só que o purgue, senón que sepa identificalo, que se volque de pleno con esta cultura, vale? Esta cultura feminista que busca a igualdade de xénero, precisamente para eliminala, vale? Para utilizar, pois, para que o home tamén sexa, a cultura masculina tamén sexa un arma, vale?
precisamente para poder abordar esta violencia de xénero que están pois a sofrir as mulleres, vale? Un enfermo do Centro de Esclerosis da Comunidade de Madrid acusado de agredir sexualmente a unha paciente enferma de ela. A un enfermeiro, non un enfermo, un enfermeiro. Bueno, pois podedes ver, vale? Tamén a pacientes. O sea, ao final se pensan que teñen o control sobre elas, acaban abusando sexualmente destas mulleres, vale? É terrible, a verdade é que é terrible. Ainhoa, 28 anos, ha solicitado a eutanasia polas secuelas que padece por as agresións das súas parellas. Estou viva de casualidade. A atacou en plena calle hasta deixala inconsciente. 2 anos despois necesita fentanilo para controlar o pois outro dos casos brutais, vale? De ver como as súas parellas pois a atacou en plena calle, vale? Hasta deixala inconsciente. E obviamente pois as secuelas que ten que ela pois quere eutanasia. Isto é terrible, vale? Como un home, ao final, a violencia cultural masculina consigue facer isto ás mulleres, vale? Que elas pensan pois que a súa vida acabou, que xa non poden facer nada neste mundo, que queren irse, vale? Precisamente por culpa pois de catro salvajes, vale? De catro salvajes que obviamente non entra, o sea, catro salvajes non, pero isto conforma de un salvaje neste caso, vale? Pero é un conxunto que se denomina dentro da violencia cultural masculina, vale? Que se comprende dentro da violencia masculina do grupo masculino, vale? Do xénero masculino. E isto compréndese, vale? Así, porque obviamente deuselle certa libertade, vale? O home durante moitísimo tempo para poder conseguir comportándose como un salvaxe, empezar a comportarse como unha persoa civilizada, isto ao final acabou heredándose, vale, como violencia cultural. Eles siguen pensando, bueno, pois que o home ten que ser violento, agresivo, un tipo duro, non ten que chorar, etcétera, etcétera, vale, e todo o demais pois son debilidades, vale. Como aún miraba outro día un vídeo onde eu estou cansado de dicilo, vale, moitísima xente considera pois o ser boa persoa unha debilidade, vale? Unha debilidade como se ser boa persoa, querer axudar os demais independentemente, vale? Da nosa situación, pois eso se considere un síntoma de debilidade, vale? Eu levo sufrindo nas miñas carnes anos, vale? Canto máis boa persoa eres, pois máis por tonto te pasan, intentan pasarte, vale? Ese é o mundo no que vivimos, vale? De como, pois, este mundo non te ensina a querer ser boa persoa, a fomentar un mundo onde todos acabemos sendo boas persoas axudando os demais, senón todo o contrario, vale? Aproveitarte de aquel que vai de bo, tomalo por tonto, e ao final, pois, os listos son todos aqueles que se aproveitan. Brella, sal de aí, tal. E aproveitarse, pois, das persoas que se comportan ben, vale? O clásico, pois, do bueno que eres tonto, ou etcétera, etcétera, vale? Aproveitarse deste tipo de cousas. E isto, ao final, acaba mirándose como unha debilidade, vale? Ao final, o que intenta este mundo é dar a entender que esa é a inteligencia, vale? Esa que se sustenta na violencia, porque ao final eso é violencia, vale? Tomar por tontos a xente, aproveitarse pois de que son boas persoas, etcétera, etcétera, é violencia, e por lo tanto pois sustentarse na violencia precisamente para intentar dar a entender que eso é inteligencia o que te estás aplicando, vale? Pero non é violencia cultural, vale? Violencia cultural, violencia epistémica, vale? Violencia educativa, porque ao final acaban exercendo pois este tipo de educación como se fose boa, vale? Cando en realidade pois é todo o contrario. E deso se trata, vale? Pois de chegar un momento no que vivimos neste mundo, e este mundo pois en vez de centrarse en eliminar pois a violencia, pois sigue pensando que convivir con esta violencia pois forma parte da natureza humana, vale? Por lo tanto, o home acostumouse a ter a razón e impoñela pola forza, comportarse como salvaxes en determinados momentos, e isto conleva a situación actual, vale? A situación en que hai homes que siguen pois comportándose como salvaxes
en pleno siglo XXI, en pleno auge dunha civilización, vale, que debería estar marcando unha serie de pautas, unha serie de límites de cara a un futuro, vale, unha serie de pautas e límites para construir unha civilización en base a uns dereitos humanos, a uns dereitos libres de clasismo e libres de desigualdade, é precisamente o que se está facendo de todo o contrario, vale? É todo o contrario, da man apoiado por unha sociedade que non quere ver, vale? Cega por completo, que obviamente só sigue os designios dos de arriba, sen entender moi ben cales son as consecuencias de todo isto, vale? Vamos a falaros, por suposto, do fútbol, das consecuencias que ten que se celebre pois na sede, vale? O sea, con sede en Estados Unidos, despois do que está facendo con o dereito internacional, precisamente o que representa que teña tanto apoio a nivel mundial, vale, tamén, porque obviamente xa non é cada selección o apoio que ten, senón que a nivel mundial a xente sigue cada partido e cada selección dunha maneira que a verdade moitas veces dá vergonza ver como se poden involucrar así con certas cousas e despois pois non involucrarse con outras, vale, coas cousas importantes. Vamos a falalo tamén hoxe porque bueno, eso. Darnos conta deso, vale? De que obviamente, pois, o home o que ten que facer é empezar a formarse, vale? Para formar parte dunha sociedade culta, vale? Dunha civilización plena, en vez de, pois, seguir reciclando eses comportamentos típicos dun salvaxe, vale? Dun salvaxe, pois, que non ten pois unhas pautas de conducta, vale? Que non é unha boa persoa, senón que impón o seu independientemente das leis que haya e de todo, vale? Que se ten que levar por diante pois a mulleres, se ten que levar por diante as súas parellas, se ten que violar as súas fillas e todo isto, pois o vai facer. E non vai haber nada, ningún tipo de educación que frene este tipo de actos, vale? Unha, porque non a reciben, e dous, porque non queren escoitala tampouco. Por iso que non hai máis cego que aquel que non quere ver. Vale. Rescata 26 esclavas sexuales dunha mafia proxeneta, engañaba a mulleres latinoamericanas e chinas con falsas ofertas de traballo. Controladas en todo o momento, eran violadas por precio en 11 prostíbulos. Pois outra vez, vale, aquí podemos ver como esta violencia masculina pon os corpos das mulleres de seres vivos, vale, de seres vivos, pero que obviamente hai unha serie de demanda por parte da violencia cultural masculina e os seus corpos son un produto máis do mercado e o usan como se fose un produto, como se non estivesen tratando con seres vivos con mulleres, vale? Precisamente para ser violadas en prostíbulos a cambio dun precio, vale? E aparte esclavas, vale? Porque as secuestran e as teñen hacinadas e non lles deixan pois facer absolutamente nada máis. Isto forma parte tamén da violencia cultural masculina. Aquí se fai o que digo eu. Puta, zorra, un home de 29 anos recoñece haber violado, golpeado e insultado a súa parella. Coa que rebaixaba sustancialmente da pena, 2 anos, non entrará en prisión. A víctima necesitou tratamento de saúde mental. Bueno, pois, ao parecer, podemos ver, vale, o triste de todo isto, de todo isto que di, como a xustiza lle falla outra vez a unha víctima, vale? E el sigue, porque podemos ver que todo este escarmento de leválo a suizo, de que el teña xa unha pena sustancial de 2 anos, no, ou sea, que teña unha pena na que rebaixa por recoñecer que cometeu o chisme, non entra na cárcel, e con este tipo de declaracións, vale, o que non vai a facer é recoñecer os seus actos ou que hizo algo mal, vale? Polo tanto, pois a víctima ahora mismo, estando este home libre, está en peligro, vale? Porque vai ser un momento, en calquer momento, a él pode coller un coitelo e acabar coa súa vida. Aquí se fai o que digo eu, como quen impoñendo a súa norma, a súa lei, que este é precisamente un dos pensamentos propios de todo aquel que exerce violencia machista, vale? Eu sei perfectamente como funciona isto porque é un pensamento típico de todo isto por suposto, o meu pai exercía violencia bueno, o meu pai en teoría, vale, o imposto exerceu violencia contra a miña mulleres, contra a miña nai, perdón,
e sempre se comportaba deste tipo de cousas, vale? Sempre tiña que ser el o que mandaba, sempre era el o que se ten que facer todo, as leis non importan, ameazas, este tipo de insultos tamén, puta, zorra, ese tipo de cousas. Para mí é como volver á infancia escoitar este tipo de cousas. 10 anos da manada de San Fermíns, no noso libro digital, Violación grupal en España, facemos unha reflexión sobre a responsabilidade dos medios de comunicación, porque a violencia sexual non é un suceso nin un caso aislado, senón un atentado contra os dereitos fundamentais. Bueno, pois iso abriu unha vereda, vale? Unha vereda é unha realidade, porque a pesar de que se intentou tapar despois por este machismo, vale? Que obviamente se comportou como se fose como se tivese que contestar a esto, vale? Como se tivese que defenderse desto, como se todos os homes se tiveran que defender do que fixo a manada, pois mostrou que isto era unha realidade en moitísimos grupos, que non era solo cousa desto, vale? Porque casos aislados non son os grupos de 70.000 homes que pasaban fotos das súas parellas, os outros grupos de 30.000, etcétera, etcétera, vale? Todo este tipo de conxuntos de homes, pois que ao final terminan retroalimentándose e terminan esparcindo esta violencia cultural, vale? Que obviamente se transforma, vale? En comportamentos salvaxes, vale? Porque obviamente este tipo de cousas solo son comportamentos salvaxes. Detido o novio da nai, acusado do doble feminicidio de Mijas, Málaga, os asentes han comenzado o rexistro do domicilio do sospeitoso. Os corpos da nai de 61 e a súa filla de 31 foron encontrados con feridas de arma. Pois outra vez máis, vale, que hai dúas víctimas de violencia de xénero, de violencia cultural, donde outra vez pois esta cultura salvaxe, vale, que non ten nin debe compartir estar libre nesta civilización, en media civilización, porque podemos ver o perigo que supón, pois volveu a facer das súas. En España hai 800.119 maltratadores registrados en Biogen, 86.990 de eles, casi o 11% son reincidentes ou persistentes. O acumular denuncias de 2 ou máis mulleres, a persistencia indica especial peligrosidade e son responsables dun importante número de feminicidios. Isto é o que nos referíamos, vale, cando fixemos a proposta, vale? 10 anos de prisión para un monitor por agredir sexualmente en varias ocasións a unha nena de 6 anos en Pontevedra. Bueno, aínda así 10 anos a mí me siguen parecendo moi poucos, vale? Porque ao final estamos a falar de nenas de 6 anos. Detido agresor sexual dunha menor, fuxido da xusticia dende enero, acumula múltiples antecedentes por violencia machista, lesións, pese ao estar fugado, residía en Bilbao con normalidade, tiña empleo, convivía coa súa parella actual. Violou a súa parella, a nai do seu fillo, atándolle as mans cunhas bridas e cun cinturón no pescozo. A amenazou con facerlle o mesmo aos nenos se opoñía a resistencia. O Tribunal Superior Andaluz ratifica a pena de 8 anos de prisión. Detido un home polo doble feminicidio en Mijas, Málaga, parella de 61 anos. Vale, este é o que miramos antes. Aproveitaba as salidas da cárcel para violar a filla da súa sobriña, unha menor de 15 anos cunha discapacidade do 40%, a que deixou embarazada, visto para sentencia en Oviedo. Que barbaridade. E que ao final, detido en Melilla, un depredador sexual de menores, chicas as que enganaba con perfiles falsos en redes sociais. Algunhas das víctimas tiñan solo 11 anos. As fotos dunha das nenas circulaban xa internacionalmente por redes criminais. Violencia machista nos siguen asesinando. 51 feminicidios e outros asesinatos de mulleres en España en 2026. Muller de 61 anos en Málaga e a súa filla de 31. As compañeiras de feminicidio.net han actualizado o rexistro de feminicidios e o padre Fran, o cura violador de Vélez, Málaga, condenado a 52 anos de prisión por sedar a 4 mulleres, violalas e gravalas. O obispado terá que responder subsidiariamente das indemnizacións. Que barbaridade. O peor é isto, vale? Que esta xente en teoría representa pois a unha deidade, vale? Que é pura, temos que facerlle caso a este tipo de xente, porque son eles os que saben nos van a guiar nese camiño, vale? E son eles pois os que temos que recoñecerlle os nosos pecados, porque hai pecados, vale?
temos que recoñecerlos para que este tipo de xente, pois nos absolva, vale? Dos nós. Por lo tanto, pois, creo que queda todo dito, vale? Creo que ao final hai que darse conta, estamos a empezar a vivir nunha sociedade que debería ser moito máis desperta, demostrar moita máis intelixencia do que en realidade demostra. De feito, a propia sociedade tende a clasificarse a sí mesma como unha sociedade moi intelixente, vale? Pero aquí é onde reciclamos ese refrán, vale? Dime do que presumes e direiche do que careces, porque obviamente só hai que mirar ao noso alrededor, vale? Para mirar pois con dous ollos, vale? Hai que mirar pois o que é sentido común, para darnos conta que a religión forma parte do pasado, que o único que é unha empresa que intenta engañar a xente, vale? Que obviamente non estamos baixo ningunha deidade, vale? Non hai ninguén velando por nós, senón, pois obviamente non houbera pasado o tipo de cousas que pasaron, vale? Que están pasando, e que obviamente somos nós, vale? Utilizando a nosa intelixencia, formando con ela unha intelixencia colectiva, vale? O collendo este conxunto desta intelixencia que conforma a sociedade, pois traballando conjuntamente para eliminar as violencias. Vemos que o camiño que estamos a seguir é precisamente todo o contrario, e como a sociedade de por sí sola non sabe distinguir cales son as cousas pois que deben ter prioridade, vale? De feito, eu no meu libro pois traballo, vale? Intento traballar os 6 puntos máis importantes, dándolle unha prioridade, intentando darlle colocar por orden este tipo de prioridades, vale? A exdao da policía, José Ángel González, será xulgado por agresión sexual a unha inspectora. O xuez envíalle a xuicio tras recabar informes médicos e audios que reforzarían a denuncia da víctima. Acusado de intentar asesinar a súa parella con unha lanza caseira en Vigo. A Fiscalía pide 17 anos de prisión. No seu informe sostén que atacou varias veces a víctima, que acabou caendo inconsciente o chat. Ten antecedentes por dous homicidios. As aplicacións de citas fomentan unha sexualidade predatoria. A profesora Aranguez Tasia alerta sobre a deshumanización no entorno virtual na súa investigación. O 42% das mulleres admite haber aceptado relacións sexuais sen desexalo, presionada. Vale, hasta aquí, vale? As noticias de todos estes días. Creo que é precisamente a noticia, creo que darnos conta desto, vale? Ainda que nós pois non queramos mirar as noticias ou non fagamos noticias aquí durante un día, as mulleres siguen sendo asesinadas, violadas, maltratadas, tratadas como se foran un producto, vale? Para violencia cultural machista, para poder violalas, etcétera, etcétera. Toda esta violencia cultural salvaxe, vale? Que se ven reciclando, que a xente o machismo, vale? Que precisamente defende este modelo, vale? De home, de comportarse do ser humano, pois non quere desfacerse del, senón pois vendelo como unha normalidade, vale? Como que forma parte da nosa propia natureza. Cando obviamente pois non é así, vale? Temos a capacidade de pensar e de facer as cousas con cabeza por algo, vale? E hai que utilizar. A emerxencia sanitaria en Venezuela entra en fase crítica de recuperación. A Organización Panamericana de Saúde asegurou que a resposta tras os terremotos en Venezuela entra nunha fase centrada en manter os servicios sanitarios e previr brotes de enfermedades. O seu director, Jarbas Barbosa, explicou nun encontro coa prensa este xoves que a OPS desplegou especialistas, coordina 12 equipos médicos internacionais e ha enviado 6 toneladas de insumos médicos para reforzar a atención nas zonas máis afectadas. Aínda que o aumento inicial de pacientes tras con traumatismo comeza a estabilizarse, 2 hospitales siguen operando con danos estructurales e limitacións para realizar cirugías e probas diagnósticas. Ademais de máis de 70.000 persoas continúan desplazadas en 87 campamentos temporais onde o acceso a auga potable, o saneamento e a vacunación e a atención primaria será clave para evitar brotes de enfermedades. A OPS tamén alertou da necesidade de garantizar a atención de persoas con enfermedades crónicas e reforzar o apoio á saúde mental. Se ben a resposta de emerxencia sigue sendo a prioridade, tamén debemos mirar hacia adiante. A recuperación non pode significar simplemente volver
o que existía antes. Ten que haber unha oportunidade de reconstruir servicios de saúde máis fortes, máis seguros, máis resistentes e mellor preparados para futuras emerxencias. A ONU alerta dun aumento do costo humán da guerra en Ucrania. A secretaria xeral adxunta para asuntos políticos advertiu este xoves ante o Consello de Seguridade que a intensificación dos ataques en Ucrania está agravando o impacto da guerra sobre a poboación civil. Rosemary DiCarlo denunciou que na última semana 3 oleadas masivas de bombardeos rusos contra Kyiv e outras cidades deixaron máis víctimas e unha maior destrucción de infraestructuras civiles. Estos ataques siguen un patrón claro e dirixiron contra centros urbáns cunha gran poboación civil e destruíron ou causaron graves danos de edificios residenciais con consecuencias devastadoras para as persoas que vivían ali, condenados estos ataques aos términos máis enerxéticos. A reanudación dos combates entre Estados Unidos e Irán paraliza el tráfico no estreito de Hormuz. Os novos enfrentamentos entre Estados Unidos e Irán volveron a paralizar case por completo o tráfico marítimo do estreito de Hormuz, nunha das principais rutas enerxéticas do mundo. Según a Organización Marítima Internacional, uns 6.000 mariños permanecen atrapados a bordo de centos de buques mentras persisten os riscos para a navegación. O fallo do Supremo de Estados Unidos protexe os deportes de mulleres e nenas e sinala unha experta. A relatora especial da ONU sobre a violencia contra as mulleres e nenas, Rim Al-Salem, celebrou a decisión do Tribunal Supremo de Estados Unidos que permite ás escolas manter as categorías deportivas femeninas basadas no sexo biolóxico. Según a experta, o fallo protexe os dereitos das mulleres e as nenas, a igualdade de oportunidades, a equidade e a seguridade no deporte. A sentencia emitida o 30 de xuño conclúe que o título 9 e a Constitución estadounidense permiten reservar as competicións femeninas para mulleres biolóxicas co fin de preservar as oportunidades deportivas creadas para correxir décadas de discriminación. Al-Salem sostuvo que obligar as deportistas a competir contra persoas transxénero asignadas varóns ou nacer con categorías femeninas pode afectar a igualdade, a seguridade e a integridade das competicións. Non obstante, subrayou que a decisión non pretende discriminar as persoas transxénero nin cuestionar a súa dignidade, senón resolver unha cuestión xurídica sobre o alcance das proteccións destinadas ás mulleres e ás nenas. Ademais, instou a que o fallo se aplique a todo o país. Bueno, a verdade é que eu aquí non sei moi ben por quen decantarme. Hai algo que teño claro é que obviamente as mulleres trans son mulleres, vale? E obviamente ninguén se pode meter nas decisións de cada un, vale? Ahora, de cara á igualdade nas competicións, pois eu aí non sei moi ben como hai que xulgar todo isto. Obviamente existe, vale? Unha desigualdade física por parte do home, vale? O sea, quero dicir, hai unha desigualdade física notable, sobre todo cando nace varón, vale? Pero isto obviamente hai que tratarlo de alguna forma, non? Porque o que non pode ser é que as mulleres trans pois se queden sen competir, non? Por tanto, creo que tampouco se trata de discriminala como tal. Por eso que eu aquí non sei que contestar. Non é que non quera mollarme pola polémica, senón que a verdade é que non sei moi ben resolver esta cuestión mediante a lógica, a igualdade e o respeto, vale? A Comisión Económica para América Latina e o Caribe advirtiu este viernes de que o conflicto en Irán continuará impactando a rexión durante todo o 2026, incluso se manteñen os avances diplomáticos. En un informe especial, a crisis ha elevado os precios do petróleo, afectando o comercio internacional e generando maiores costos logísticos tras as interrupcións no estreito de Hormuz. Violencia, falta de atención médica e sobrecarga de cuidados. A outra cara dos terremotos de Venezuela. As mulleres e as nenas figuran entre os grupos máis vulnerables dos terremotos que devastaron o centro e norte de Venezuela, advirte ONU Mulleres. A axencia subraya que o desastre agrava unha crisis humanitaria preexistente e aumenta a risco de violación de xénero, a explotación, trata de persoas e problemas de saúde mental. Ademais, a devastación tras os terremotos dificulta o acceso aos servicios esenciais de saúde para mulleres embarazadas e lactantes, así como produtos de higiene menstrual e anticonceptivos. Moitas mulleres asumen a carga unha carga aínda maior de cuidados, o que dificulta a súa recuperación económica e o acceso á axuda humanitaria. A ONU Mulleres solicita $3 millóns para apoiar durante os próximos 6 ou 12 meses a unhas 15.000 mulleres e nenas afectadas, reforzar a súa protección e contribuir
a unha recuperación máis inclusiva e resiliente. 1 millón de mulleres e nenas perde acceso á axuda esencial debido a recortes da axuda internacional. Polo menos 1 millón de mulleres e nenas perdeu o acceso á asistencia esencial dende enero de 2025 debido aos recortes e a axuda internacional, según un novo informe. O estudio, basado en 855 organizacións de 52 países, en crisis como Afganistán ou a República Democrática do Congo ou Haití, revela que a maioría xa non pode responder ás necesidades actuales. 3/4 das organizacións se han visto obligadas a recortar persoal e todo elo xusto cando se resiste o nivel máis alto de conflitos armados que o mundo ha visto en décadas. 4 de cada 10 organizacións de mulleres que traballan en crisis humanitarias prevén cerrar os próximos 12 meses, alertou o responsable de acción humanitaria da Axencia, Sophie Caltro. Cada dólar retirado a organizacións de mulleres é un dólar retirado ás sobrevivintes da violencia sexual relacionada cos conflitos, lamentou a Axencia. Pois isto é unha realidade, vale? Unha realidade que, como podemos ver, pertence a unha violencia cultural salvaxe, vale? Que recurre a violencia, que non soluciona as cousas mediante o diálogo, vale? Mediante a inteligencia. De feito, no meu libro pois traballo o concepto, vale, de que cando se... Bueno, aquí o traballamos moitísimas veces tamén, de que cando se recurre á violencia, pois obviamente é porque non temos a capacidade intelectual, vale, de poder solucionar isto mediante a inteligencia, vale? Acabamos pois sucumbindo a toda esta violencia, vale? A violencia física, psicolóxica, etcétera, etcétera, o cual implica pois que non hai capacidade intelectual, porque ti necesitas exercer violencia, vale, contra unha persoa pois para poder sometela, por así decirlo, en vez de chegar a algún acordo como tal. Pero isto non implica inteligencia ou que a outra persoa pois si intenta aplicala que es esa como tal, vale? Por lo tanto, como podemos ver, isto solo comprende un acto de algunha sociedade anterior e salvase, vale? Que moitos pois que queren pertencer a outra época xa pasada, pois reciclan precisamente por eso, vale? Porque o que queren é devolver o mundo a esa outra época, vale? Na que obviamente pois o ser pois un pez máis grande, vale? Ser un pez grande, pois obviamente poden exercer non teñen que recurrir a toda esta diplomacia, vale? Pero de eso se trata, vale? De buscar a facilidade de poder solucionar pois os conflitos mediante a palabra. Como podemos ver, está habendo un aumento, vale? Nos conflitos armados, instigado tamén por esta vulneración dos dereitos humanos e internacionais, vale, por parte dos países máis grandes, vale, como Estados Unidos, etcétera, etcétera. Isto é probablemente, vale, financiados por detrás por outros países con outro tipo de intereses para sacar beneficio económico de algún tipo, vale, como sempre, pois o sistema económico fai de guía, vale, para a violencia tamén para a desigualdade. Por lo tanto, podemos ver pois non solo que non estamos crecendo como sociedade, vale, creando unha sociedade moito máis igualada, moito máis xusta, que estamos eliminando as violencias, senón que é todo o contrario, vale? Isto implica pois unha sociedade moito menos intelixente, unha que estamos vivindo de feito un retroceso, vale? Unha recesión, sobre todo querer volver a épocas pasadas, como pasa, como podemos ver nos sondeos electorais e nos resultados electorais de cara pois á población mundial, vale? Aos gobernos mundiais, e isto se transmite en algo, vale? Pois que obviamente está gañando ese modelo salvaxe, ese modelo, vale, que non fai apoloxía da inteligencia, non se basa na inteligencia para resolver todos os seus conflitos, senón que é todo o contrario, vale? Exerce violencia, e o exercer violencia pois xa indica a carencia de inteligencia que aí ten que haber precisamente para ter que exercer esa violencia, vale? E non poder resolver eso mediante a inteligencia, está claro, vale? Por lo tanto, isto é xa non solo por parte dos gobernos, vale? Dos gobernos mundiais que están sendo pois ocupados pola extrema dereita que fan apoloxía de outra época onde todo era moito máis machista, o home tiña o control de todo, a muller era sumisa, a violencia era o que privaba, o home era o que tomaba as decisións na sociedade, etcétera, etcétera. E parece pois que obviamente queren
volver a esa época, ¿vale? Como consecuencia, pues estamos mirando que de cara tanto a unha sociedade, vale, que xa se presentaba inculta e ignorante, pois agora xa está volvendo a ser pois máis violenta. E exercer pois ese tipo de violencia e abrazar, vale, ese lado salvaxe que ten sen pensar nas consecuencias que ten pois para a sociedade. As tormentas de arena e polvo siguen ameazando a saúde e o medio ambiente. A Organización Meteorolóxica Mundial advirtiu este venres de que cada ano cerca de 2.000 millóns de toneladas de polvo chegan á atmósfera e poden recorrer miles de kilómetros con impactos na saúde, a agricultura e o transporte dos ecosistemas. Ainda que o fenómeno aínda é en gran parte natural, a degradación ambiental, a sequía e o mal manexo da auga e a terra están agravando os seus efectos. En 2025, China rexistrou a tormenta de arena máis intensa da última década, mentras que a cidade de El Paso, a fronteira entre Estados Unidos e México, reportou 50 días con tormenta de polvo, a cifra máis alta dende 1935. Estas tormentas obligaron ao peche temporal de escolas, carreteiras, aeroportos, provocaron a cancelación de eventos públicos e estiveron relacionadas con varios accidentes mortais en carretera. O boletín pon en manifiesto que o polvo en suspensión non é só un problema medioambiental, senón tamén un reto para a saúde. O desarrollo sostible, a reducción do risco de desastres e a resiliencia climática esperamos que os hallazgos poidan apoiar os avances científicos e políticas efectivas, subrayou Leilani Dulgerov da OMM durante unha roda de prensa de Ginebra. A OMS destacou que o uso de inteligencia artificial e observacións satelitales está mellorando o pronóstico e reiterou a importancia da cooperación internacional para enfrentar un fenómeno que xa afecta a máis de 150 países. Bueno, pois podemos ver como no último ano registráronse pois este tipo de eventos marcando récords, vale? Por lo tanto, os récords se marcan precisamente polo cambio climático. Eu non sei que máis aportar, vale? Co tema do cambio climático que xa non huberamos aportado hasta ahora, vale? O que queda claro é que é en gran medida culpa do sistema económico, pero que o sistema económico ben capitaneado, vale, por toda esta cúpula de xente que o único que lle interesa son os cartos, poñer a disposición do sistema económico todos os recursos sin importar pois o que se teña que levar por diante as guerras que se teñan que librar polo camiño, a esclavitude que teñan que exercer con países menos desarrollados para simplemente que unhas pouquiñas persoas vivan por riba das posibilidades da gran maioría, vale? Por lo tanto, creo que este sistema se implica unha gran violencia e obviamente unha frase que lle escoitei que non nos olvidemos, vale, que José Mota pois ao final é un humorista e todo isto, vale, pero unha frase que dixo foi que, e aparte del, bueno, hai que mirar pois que tamén tende a tocar, vale, dende o humor pois a situación política actual, o que demostra pois moitas veces unha capacidade intelectual, vale, un certo coñecemento xa intelectual do tema, xa solo para facer humor co tema, vale, e aparte pois a súa posición en todo isto e a vergonza que estamos a vivir desde as institucións, vale, calquera que teña dous dedos de frente e sepa o que estamos a vivir, pois mira con vergonza todo, vale, e precisamente el decía pois que na cúspide da inteligencia estaba ao ser boa persoa, vale? Porque o ser boa persoa implica tamén aplicar inteligencia a todo, vale? Para intentar eliminala, porque o que non quere ver é violencia ao seu redor. Por lo tanto, ser boa persoa implica eso, vale? Intentar eliminar a violencia lá por onde vas tamén. E isto implica, pois, o non ser capaz de poder xenerar violencia ou de sentirte culpable por xenerar esta violencia. Por lo tanto, podemos ver que todas estas persoas que viven por riba das posibilidades dos demais, vale? Viven noutro como se dice? Bueno, vamos a decirlo así, vale? Noutra clase social, porque é a realidade, vale? Esta xente é multimillonaria, pero xa non só multimillonarios, senón os xogadores de fútbol teñen a capacidade adquisitiva moito maior que os seus seguidores, etcétera, etcétera, vale? Precisamente o que podemos ver é como se fosen o suficientemente inteligentes, vale, ou polo menos o que nos queren facer creer, pois que en realidade non permitirían, non consentirían e non formarían parte deste sistema, vale, deste sistema económico
que esclaviza e que ten así a sociedade, vale, que está destruindo o planeta, etc. Precisamente, bueno, despois tocamos o tema do fútbol, vale, vamos primeiro con Spanish Revolution, porque xa levamos unha hora e aínda non empezamos coa prensa interna. Vale, vamos a empezar por aquí, porque creo que este xa non o mirará. Esto no es una película de catástrofes de Hollywood, es nuestra nueva realidad. Sucedió en China esta misma semana, y es otro aviso brutal de un planeta que estamos convirtiendo en un lugar cada vez más extremo. 2 tornados y tormentas severas golpearon la provincia de Hubei. Al menos 11 personas murieron, más de 330 resultaron heridas y miles se vieron afectadas. En Huanggang, un tornado EF2 desplazó camiones hasta 30 metros. Camiones. No sillas de plástico, no ramas, camiones. Y esto ocurrió en una zona donde los tornados no son precisamente algo normal. En una región densamente poblada, con ciudades que forman parte de grandes áreas metropolitanas donde viven millones de personas. Pero ese es el punto. Lo anormal empieza a parecer cotidiano. Olas de calor imposibles, inundaciones récord, incendios, sequías, tormentas cada vez más violentas, todo a la vez y cada vez más fuerte. Y todavía quedan algunos diciendo que siempre ha hecho calor o que siempre ha habido tormentas. Claro, y siempre ha habido fuego. La diferencia es cuando todo arde a la vez. El clima no está mandando señales sutiles, está gritando desesperado, y mientras tanto gobiernos y corporaciones siguen actuando como si el planeta tuviera botón de reinicio. Y la ciudadanía, que todavía no ha sido golpeada directamente por el cambio climático, sigue tranquila viendo el fútbol y apoyando a esos mismos gobiernos y corporaciones que lo están quemando todo, como si su vida no dependiera de ello. Pero recuerda, a la crisis climática le da igual tu país de procedencia. Un huracán no revisa tu pasaporte. Una sequía no espera a que los gobiernos lleguen a un acuerdo, y la naturaleza no nos va a permitir seguir por este camino. Sí, es hora de repensar el sistema. Esto no es una película de catástrofes de... Bueno, pois isto é síntoma, vale, do cambio climático. Obviamente estamos a mirar sucesos que non pasaban antes con esta brutalidade, vale, tan seguidos, etc, etc. Por que? Bueno, pois porque as condicións do planeta cambian, porque o clima cambia precisamente por xenerar tantos gases de efecto invernadeiro, por precisamente manipular, ser conscientes, vale, de que estamos afectando o clima do planeta, que isto afecta a nosa vida, afecta as condicións que el nos impón, precisamente isto leva unha serie de cambios. Non nos olvidemos, vale, de que unha gran parte da inteligencia que conseguiron os nosos ancestros foi desarrollar esa capacidade. Precisamente por eso se fundamentaron pois as civilizacións, vale, para protexerse do entorno, vale? O entorno é un ente que non ten consciencia de sí mesmo, vale? E precisamente nós temos que desarrollar unha serie de circunstancias que nos permitan eliminar esa violencia que vai xenerar con nós, vale? Xa sexa pois a chuvia, xa sexa pois, como se di? O calor, vale? A humidade, vale? Precisamente tamén, pois, unha serie de condicións que despois acabamos desarrollando para protexernos as casas, para protexernos de depredadores mentras dormimos, ter un lugar, o noso fogar, vale, donde guardar as nosas cousas, etc, etc. E isto implica pois esa inteligencia, vale, aplicar a inteligencia para eliminar esa violencia que xeneraban contra nós, vale? Por lo tanto, a nosa época, a nosa xeneración ten un reto por diante. Un reto, pois, que as persoas que están ao mando das empresas, pois non queren asumir, vale? Este reto é precisamente asumir este cambio climático, protexernos de todo desta violencia que está xenerando o clima contra nós e que vai xenerar o clima contra nós, vale? O ano pasado, que xa foi en inverno, hubo un ciclón, non me acordo como se chamaba, Melissa, creo que era, que se orixinou, tiña un ollo brutal, vale? Como tal, e hai unha serie de imágenes que impactan moitísimo, que era pois un huracán moi raro, precisamente para a situación que non se sole dar, vale? Que aparte non sei se foi Haití ou que país foi que o arrasou, vale? Era un país pois que xa de por sí estaba devastado polos asentes naturais, pero que isto é consecuencia deste cambio climático, como é este tornado, como é
o aumento das temperaturas, cada ano vivimos un ano máis cálido, vale? O sea, cada ano a temperatura é máis cálida, etcétera, etcétera, vale? Unha serie, pois, de cambios climáticos que nós temos que saber afrontalo, vale? E precisamente como funciona o noso sistema de mando da propia sociedade como tal, bueno, pois nós elegimos democráticamente a todas estas persoas que teñen dende o goberno a capacidade para afrontar dende cada país estes retos, vale? De como protexer a súa civilización, vale? A súa población, o seu país de estes cambios, vale? Que podemos ver? Bueno, pois que tal é o grado de incultura, vale, de ignorancia, pois que este tipo de sondeos están marcando como gañadores pois a partidos que negan o cambio climático. Por lo tanto, eles non queren facer nada e o que queren facer é precisamente todo o contrario, vale? Seguir invertindo, non ter en conta o cambio climático, deixar pois que o modelo capitalista siga explotando a clase obreira cada vez máis brutamente. Podemos escoitar as declaracións do meteorito, vale? O outro día pois estaba con un amigo na playa e comentáballe, vale, que se a raza humana fose os dinosaurios, votarían o meteorito, vale? Votaríano para unhas eleccións para que gañaran, vale? E dirían, sí, cara, e deixa falar ao meteorito, deixa que o meteorito faga o seu, vale? Faga as súas cousas, se faga o que el ten que facer, vale? Isto é precisamente o que está pasando coa dereita e coa extrema dereita, xa non só no noso país, senón a nivel mundial, vale? Podemos ver que declaracións como as de Feijóo, vale? Das baixas laborais e todo isto son tan escandalosas que solo con a imaxen do meteorito pois xa queda todo dito, vale? Creo que isto é clave, vale? É darnos conta de que nos está levando, o planeta está falando, e de que hai xente que se está presentando as eleccións que obviamente está dicindo que isto non pasa nada, que vamos a seguir como estamos hasta ahora, e incluso seguir explotando máis a clase obrera, e seguir e incluso máis salvaxemente sen impoñer pois unha serie de medidas contra o clima, vale? Precisamente se trata de todo isto. Por lo tanto, o nivel de incultura e o nivel de ignorancia da propia sociedade é tan grande, vale? A recesión de intelixencia que se intercambia, vale? Por violencia, este aumento da violencia, este aumento recesión pois da intelixencia a nivel cultural, a nivel intelectual, a nivel de todo, vale? Que podemos ver como estes partidos que non defenden a realidade, vale? Porque non estamos a vivir nunha realidade na que eles viven, senón noutra, vale? Eles queren deixar pois que a clase obreira siga sendo clase obreira, non queren mirar polos problemas que sufren a clase obreira a diario, senón todo o contrario, vale? E isto pois ten unha serie de consecuencias que é votar pois o meteorito, vale? Un meteorito pois que obviamente a nivel global, cunha serie de malas decisións tomadas, vale? En determinados momentos pois pode levar á destrucción da nosa civilización, sobre todo tendo en conta o cambio climático e a situación climática na que nos encontramos, vale? Majaras, se ha reunido la asamblea de Majaras, ha decidido la asamblea de Majaras, se ha reunido la asamblea de Majaras. La Asamblea de Majaras de la OTAN se ha reunido para seguir organizando el mundo en conveniencia a los intereses de los grandes oligarcas del mundo libre. Y el espectáculo ha sido especialmente lamentable. En un solo día, Trump dijo que quiere quedarse Groenlandia, que rompería las relaciones comerciales con España y luego que no, chantajeó a toda Europa para que sigan transfiriendo dinero público a sus empresas armamentísticas y anuló el alto el fuego con Irán, atacando duramente Teherán. ¿Y qué hicieron los líderes europeos? Tragar con todo, reírle las gracias a Trump, firmar contratos de armas por valor de 50.000 millones para beneficio de Estados Unidos, transferir otros 70.000 millones al ente corrupto de Ucrania y lamerle las botas al abusón global de la cara naranja. Pero hay alguien peor que el abusón de clase, el que apunta al diferente para que se le acose. En este caso es Rutte, el secretario general de la OTAN y marioneta personal de Trump, señalando las deportivas blancas del primer ministro albanés para que las vea Trump.
Y después de esto, el títere del Rey Loco aseguró que atacar a Irán en pleno alto el fuego era absolutamente necesario. Reaction on the recent US attacks on Iran, and why don't you fear that this will overshadow this summit? Well, I think it was absolutely necessary. Pero en plena asamblea de Majaras apareció una voz cuerda, la de un periodista noruego que le soltó esto a la marioneta Rutte. Mark, you sit next to Donald Trump in moments where he talks about conquering Greenland, talks about lashing out at allies like Spain, starting trade wars, things that it doesn't seem like the old Mark Rutte would approve of. Does this have any effect on your self-respect when you sit next to him like that and say nothing? La pregunta es demoledora porque toca justo donde duele, la dignidad. Porque Rutte no estaba sentado al lado de un socio incómodo. Estaba sentado al lado de un supremacista imperial que amenaza territorios, humilla aliados y convierte la política internacional en una subasta, un pirómano geopolítico tratando a Europa como su finca privada. A veces basta una frase incómoda para mostrar que el emperador no solo va desnudo, va rodeado de vasallos y lamebotas. Bueno, o problema de mentir, vale, é que a mentira non tende a durar moito tempo, vale? Píllase antes a un mentiroso que un coso, vale? Cando empezara a guerra de Irán, vale, pois habían dito que había armas nucleares, etcétera, etcétera, vale? A OTAN había aportado unha serie de documentos que en teoría xa hai meses, vale, que en teoría pois decían que había pois armamento nuclear, que estaban acumulando unha cantidad de uranio que podía dar a que adquiriran armamento nuclear, etcétera, etcétera. Isto obviamente fixo saltar as alarmas, vale? Fixo saltar as alarmas cando iniciou a guerra a Irán porque parecía mentir. De feito, Rusia e China dixeron que non había probas, vale? De que tiveran esta cantidade de uranio enriquecido, esta acumulación de uranio enriquecido. E obviamente as fontes eran a OTAN, vale? E precisamente a OTAN está mangoneada por Donald Trump. Empezamos a apuntar, se empezaban as evidencias a apuntar a que tanto a OTAN como Estados Unidos querían que tanto o presidente da OTAN como Estados Unidos interviñeran, vale, no conflito de Irán. De feito, esta foi a campaña que fixo Estados Unidos. Incluso amenazou Donald Trump con sair da OTAN, etcétera, etcétera. Creo eu precisamente para crear que foi unha campaña ou un intento de crear de decir pois que non iba acorde o que pensaba a propia OTAN, vale, amenazando con saírse por non seguir o xogo, este xogo kamikaze, vale, que teña Donald Trump de cara a Irán. E precisamente agora podemos ver como volven a cambiar as tornas, vale, como se mira pois que en todo momento foi unha artimaña para intentar enganar, para que a xente pois obviamente non pense que se trata de, bueno, que non pensara que un estaba manipulando a outro para que fora así, pero a realidade é esta, vale? E non nos extrañe pois que Estados Unidos teña certo interés unha en armar a Europa, porque Europa se arma comprando as armas a Estados Unidos. Dous, en que inicie un conflicto con Rusia, porque así se debilita tanto Rusia como Europa, e polo tanto Europa vai depender de Estados Unidos, non vai ter tanta autonomía, e Rusia pois dependerá, entendo que de China, terá pois o seu aliado moito máis débil, que é precisamente o que quere Estados Unidos, debilitar un aliado. Por lo tanto, por parte da OTAN se leva moitísimo tempo facendo campaña precisamente para que se invirta en armas, fomentando esta iniciativa kamikaze de cara a iniciar unha guerra con Rusia. Precisamente vemos como Ucrania está totalmente influenciada por Estados Unidos, querendo formar parte da OTAN, sendo un vasallo máis de Estados Unidos, e do que Estados Unidos quere, vale? Por lo tanto, non queren ceder, non queren chegar a un acordo con Estados Unidos, non queren, o que queren é precisamente iniciar unha guerra. O problema é que Europa aquí está sendo manipulada por todas partes, vale? Xa, tanto por parte do movimento sionista de extrema dereita, que está afectando xa pois as decisións políticas, vale, entre elas o de seguir
comprando armamento, seguramente meterse iniciar unha guerra aberta con Europa, etcétera, etcétera, ou todo isto, vale? Pero podemos ver como a OTAN en todo momento está facendo caso simplemente o que fai é cumprir as órdenes que marca a batuta dos Estados Unidos, vale? Neste caso, pois dun Donald Trump que non está capacitado para exercer o posto, vale? Por tanto, do que Donald Trump diga hai que facer todo o contrario. Esa é a realidade e o perigo, vale? Que estamos a vivir a día 12 de poder iniciar esta guerra que quiere iniciar Estados Unidos. 6 meses más dando la batalla del lado correcto. En Acción contra el Odio cerramos la primera mitad del año con una convicción clara. La impunidad de quienes viven de esparcir bulos, odio y miedo ya no es tan cómoda como antes. Y lo estamos logrando. Hay ya 10 procesos judiciales en marcha impulsados por nosotras. Hemos llevado ante los tribunales a agitadores ultras como Rubén Pulido o Daniel Esteve. Hemos conseguido órdenes de cierre de cuentas y retirada de contenidos que incitaban a la violencia. Hemos empujado la búsqueda del neonazi Alberto Caliu. Y logramos que, gracias a una reforma impulsada por ACO, personajes como Vito Quiles y Bertrand Dongo dejaran de estar acreditados como periodistas en el Congreso. También hemos denunciado a Vox por su campaña electoral en Andalucía, vinculando migración y violencia sexual. Y hemos llevado ante la Fiscalía a la Comunidad de Madrid de Ayuso por negar la tarjeta de transporte público a migrantes no empadronados. Pero ACO no es solo tribunales, también es acompañar a víctimas. Es estar con Elena Reinés frente al acoso ultra. Es personarnos como acusación popular en el caso de Pablo Rodríguez, agredido en Granada por llevar una camiseta antifascista. Es impulsar campañas contra la criminalización de la solidaridad con Palestina, contra la violencia policial y contra la presencia ultra en las fuerzas de seguridad. Y en breve tenemos una cita importante. Daniel Esteve, de Desocupa, está citado a declarar en un proceso judicial impulsado por ACO. Queremos que sea el siguiente. Lo hacemos gracias a una comunidad de 244.000 personas, más de 1.200 donantes, gente que firma, difunde, dona y sostiene esta batalla. Ahora necesitamos llegar a 50.000 euros para afrontar la segunda mitad del año con garantías. Ya rozamos el 80%, pero falta el último empujón. Ayúdanos a seguir frenando a quienes quieren convertir el odio en negocio. Vente al lado correcto de la historia. Bueno, pois simplemente isto non é publicidade, vale? É unha forma de actuar contra a realidade que estamos a vivir, vale? A realidade intelectual contra a violencia, vale? Esta recesión da que falábamos, esta recesión da intelixencia que fai intercambio pola violencia, comeza no odio, vale? No odio dende as redes sociais, etcétera, etcétera. E eso despois acaba transmitíndose nos resultados electorais, vale? Por eso isto é tan importante. Por lo tanto, creo que queda todo dito co propio vídeo. Pouco máis podemos dicir que toda colaboración... Clase, ¿quién era Miguel Ángel Blanco? O sea, las dos empollonas de primera fila, el 60% de los jóvenes de menos de 25 o de 30 años, es que no sepan quién era Miguel Ángel Blanco, no saben quién era ETA o qué era ETA. Y esto es un fallo de la democracia, es un fallo de nuestro sistema educativo y es un fallo de todos los padres. El periodista Jon Siistiaga ha dicho una gran verdad. La juventud está muy desinformada de la historia reciente de España, pero no por ETA, que para muchos sigue viva. Lo que ni les suena a los jóvenes de hoy es el GAL, Inchaurrondo, el Plan Zen, Miquel Zabalza, los campos de concentración del franquismo, Lasa y Zabala, las ilegalizaciones de partidos políticos, Egin, los policías infiltrados en todas partes, Sanfermines 78, Gasteiz 76, Gladio, Santi Brouard, el caso Almería, Yolanda González, Enrique Ruano, Montejurra 1976, la matanza de Atocha, Gladys del Estal, los asesinados en las cunetas... Existe toda una historia de España realmente oculta. Y no es ETA precisamente Jon. Es todo el aparataje postfranquista del régimen del 78 operando con total impunidad desde hace décadas. Y sin pasar por los libros de historia. Porque la historia la escriben los que ganan y en nuestro caso ya sabemos quién fue. Lecciones de historia a otro lado, señor Siistiaga. Eu aquí non podo aportar absolutamente nada, vale? Porque aquí acaban de dar unha clase de historia e obviamente eu non teño nin idea. Precisamente por eso eu tamén nos apoiamos moito neste tipo de medios polo nivel de cultura que teñen, vale? Por lo tanto, pouco máis hai que aportar que o que xa di. The history of the world is always the history of weak people fighting strong people.
Ghassan Kanafani fue un escritor que participó activamente en la causa palestina. Fue cofundador del Frente Popular para la Liberación de Palestina y redactor jefe del diario Al-Hadaf. Escribió 6 novelas, 3 obras de teatro y 3 libros de ensayo, convirtiéndose en uno de los autores más queridos y conocidos del público palestino. En 1972 fue asesinado por el Mossad en Beirut en un atentado con coche bomba. Su capacidad para transformar el sufrimiento del pueblo palestino en literatura de resistencia resultó ser una grave amenaza para el Estado sionista. Han pasado 52 años desde su muerte, y sin embargo pocas cosas han cambiado respecto a la causa por la que dio su vida. No podemos comprender el presente sin comprender el pasado, por eso las palabras de Kanafani son imprescindibles para entender la incomparable resiliencia del pueblo palestino. Not a civil war. It's a people defending themselves against a fascist government. Or a conflict. It's not a conflict. It's a liberation movement fighting for justice. Well, whatever it might be best called. It's not whatever. This is a people who is discriminated, is fighting for his rights. You don't mean exactly peace talks. You mean capitulation, surrendering. Why not just talk? Talk to whom? Talk to the Israeli leaders. That's kind of conversation between the sword and the neck, you mean? But despite this, why not talk? Talk about what? Talk about the possibility of not fighting. Not fighting for what? Not fighting at all, no matter what for. Talk about stop fighting, why? Talk to stop fighting, to stop the death and the misery, the destruction, the pain. The misery and the destruction and the pain and the death of whom? Of Palestinians, of Israelis, of Arabs. Of the Palestinian people who are uprooted, thrown in the camps, living in starvation, killed for 20 years, and forbidden to use even the name Palestinians. They're better that way than dead, though. Maybe to you, but to us, it's not. To us, to liberate our country, to have dignity, to have respect, to have our mere human rights is something as essential as life itself. It's your organization that's been one side of the fight. What has it achieved? We achieved teaching every single person in this world that we are a small, brave nation who are going to fight to the last drop of blood to put justice for ourselves after the world failed in giving it to us. This is what we achieved. Esto ven a rememorar a loita palestina, vale? O por qué dende os seus inicios incluso, dende por que escribían a favor de Palestina os intelectuais palestinos, vale? Precisamente pola conquista destes dereitos. O problema de todo isto é pensar, vale? No en pleno siglo XXI, co dereito internacional na man, cos dereitos humanos, precisamente coa vulneración deles, pensar que esta loita teñen que loitar eles solos, vale? Que esta é unha loita por parte dos palestinos solo, por defender a súa bandeira, o seu estado. Creo que a realidade de todo isto indica no mundo no que vivimos, vale? De como precisamente non existe, non se transmite, vale? A capacidade para eliminar esta violencia ás institucións por parte as institucións por parte da inteligencia colectiva da xente, vale? Por que dicimos isto? Porque, obviamente, o dereito internacional, as Nacións Unidas, o Tribunal Penal Internacional, ou como se diga, vale? Ten que meter man aquí, vale? Hai uns dereitos internacionais, hai uns dereitos humanos que protexen a todos os povos libres, vale, do mundo. Precisamente se trata de impoñer sancións, de prohibir o comercio de armas para que non poidan levar a cabo un xenocidio desta magnitude, vale, todo este derramamento de sangre, precisamente para eso, vale, para dignificar os povos e a dignidade humana por encima de que alguén queira impoñer algo e darlle un nome distinto a unha terra, vale? Xa non se trata de palestinos que obviamente merecen, vale, recoñecerse o seu esta é unha loita
moi bella que merecen ser reconocidos como Estado, vale, o Estado palestino, senón tamén de axudar nesta loita, vale, non é unha loita que teñen que loitar eles solos, por eso que moitas veces recae sobre os responsables e as víctimas este tipo de preguntas, cando a realidade é que había que preguntarlle este tipo de preguntas a Israel, vale, e os seus mandatarios que están ordenando o xenocidio, vale? Se estas mismas preguntas llas fan o agresor e non a víctima, pois aí é precisamente onde hai que dar no clavo, vale? É pouco máis que dicir, vale? Seguinte. Israel acaba de matar a Mohamed Fawad al-Wahidi, responsable del Comité Egipcio para la Reconstrucción de Gaza, en un ataque contra su coche en el barrio de Sabra, en Ciudad de Gaza. Y el contexto lo hace todavía más brutal. Ese comité estaba ayudando a organizar proyecciones del Mundial para familias desplazadas, pantallas, algo de luz, un rato de fútbol entre ruinas, un pequeño respiro para una población condenada al hambre, al miedo y a la muerte. Pero en Gaza ni siquiera eso se permite. Ni una pantalla, ni un partido, ni una hora de descanso, ni el derecho elemental a recordar que todavía existe algo parecido a la vida. Mohamed fue asesinado poco antes del partido entre Egipto y Argentina, y con él murieron también otras 2 personas, una de ellas un niño. Esto no va de fútbol, va de un pueblo al que le están quitando todo, la casa, la comida, la infancia, el duelo y hasta los pequeños momentos de alegría. En Gaza, Israel no solo bombardea edificios, bombardea cualquier posibilidad de respirar. Ahora que temos, pois, dentro do que cabe, nos deron ese pé para falar do tema do Mundial, vale? Do tema do Mundial deste ano. Cal é a importancia de todo isto? Precisamente, ao falar deste tema, vámonos a dar conta moi rapidamente da falta de inteligencia cultural que existe na nosa civilización, pero xa non só a nivel nacional, senón a nivel internacional, vale? Os países primermundistas non teñen absolutamente ninguna necesidade, vale? Digo primermundistas, digo norte global. Todos sabemos que existe unha desigualdade por parte do norte global, unha racialización ao sur global, e isto, ao final, acabou levando toda esta desigualdade e toda esta pobreza que existe no sur. E non ten absolutamente ninguna necesidade de xogar un mundial, vale? Pero é que aínda por riba, se houbera conciencia, vale, consciencia da realidade que estamos a vivir, nos daríamos conta de onde se está celebrando, vale? E eso sería o primeiro a tomar a decisión. Sabemos que vai haber un mundial, resulta que se celebra en Estados Unidos, pero que leva facendo Estados Unidos durante estes 2 últimos anos? Aparte de financiar o xenocidio en Gaza, de non cesar o comercio de armas e seguir dando a posibilidade a Israel de seguir esparcindo toda esta violencia con todos os misiles contra a poboación víctima de todo isto. Esta é a realidade que está facendo Israel da man dos Estados Unidos. Xa non só eso, amenaza económicamente a calquer país que queira declarar a Palestina como Estado, porque isto corresponde un problema, vale? No momento no que se declare a Palestina como Estado, pois vai haber países que van a estar en contra deste xenocidio, e Estados Unidos posiciónase totalmente en contra desto, independientemente do xenocidio que se leve a cabo en calquer lugar. Xa non só eso, monta unha cumbre de unha paz, vale? Unha cumbre fake, de unha paz fake, que o que intenta é vender, levantar todo ese escombro e montar un super resort de lujo para persoas moi adineradas, vale? Para unha élite económica mundial, unhas persoas que viven por riba das capacidades adquisitivas da gran maioría, vale? Xa non só eso, senón que o queren facer en riba de toda a sangue derramada e de todo o que eran as casas dos antigos palestinos. Isto é o que está defendendo os Estados Unidos, vale? Non se fala do que está facendo, o sea, da implicación que ten e de como non actúa no xenocidio en Sudán, non se fala do gravísimo que é vulnerar os dereitos humanos, os dereitos internacionais para pegar un golpe de Estado en Venezuela, de vulnerar os dereitos humanos, os dereitos internacionais para pegar ou para facer un intento de golpe de Estado en Irán, vale? E o que está facendo agora para intentar dar outro golpe de Estado en Cuba,
Polo tanto, está dando golpes de Estado, está vulnerando os dereitos internacionais, está rompendo o dereito internacional. E para todo eso, o que quere é blanquear todo este sistema de accións que está facendo el, pois mostrando como sede deste mundial para que todas as nacións sexan e vayan a xogar os seus equipos, as súas seleccións, ao seu país, como a quen, pois como que é o que manda no mundo, vale? Pode facer o que lle dé a gana co dereito internacional e aínda por riba vai celebrar un mundial no seu país. Pero aínda hai xente que detrás de todo isto quere dicir pois que se pode separar o fútbol da política. E isto sería así se non levaran unha bandeira que representa un Estado, unha bandeira que representa un Estado e uns valores. Cando ti queres pois dicir non, é que a min non me representa políticamente esta bandeira. Efectivamente, a min xa non é que non me represente políticamente a bandeira, vale? Moito menos unha selección que cando te chaman, calquer persoa, vale, que ten consciencia do que está pasando en Palestina, do que está facendo Estados Unidos, do que quere facer, do secuestro económico que quere facer, debería dicir, eu non participo neste mundial. E isto deberían haberlo feito todas as nacións, pero que non a fagan todas, que a fagan algunhas, unhas, por exemplo, como España, que o seu goberno pois, se posiciona totalmente en contra do que está facendo Estados Unidos, e que Estados Unidos non, e que Estados Unidos non, etcétera, etcétera. Perfecto. Pois non mandes a túa selección ali, porque está representando o teu Estado. Leva unha bandeira, leva unha selección do teu país. E o teu país é precisamente índice de política. Precisamente por eso non se debería deixar participar a Israel en ningún evento deportivo. E esa é a realidade, porque é unha bandeira dun Estado que representa unha política e unhas accións. Por eso non se pode separar a política do fútbol, vale? Digan o que digan. E despois está, vale, a integridade propia de cada un. Pero xa non é só eso, senón non plantexarnos todo isto. Seguir mirando como a burros o mundial, vale? Celebrando os gois como se eso fose normal, cando que estamos a facer xa non é solo regalar, vale? E seguir blanqueando este sistema no que Estados Unidos pode facer o que lle dé a gana co dereito internacional, senón que a propia sociedade no seu conxunto non é consciente desto e non actúa pola súa conta facendo boicot, non mirando e non dándolle audiencia, senón que é todo o contrario. Seguramente teña un índice de audiencia brutal. Nos vamos a mirar os índices de audiencia donte a hora do partido, seguramente prácticamente toda España estaba mirando, ou case toda España estaba mirando po partido, vale? E isto é unha vergonza, sinceramente, porque é non saber de prioridades. E antes que o fútbol, vale? E que o fútbol dunha selección van os dereitos humanos, van os xenocidios, as persoas, as nenos que están morrendo. Cantos homes ou cantas persoas, mulleres, habrá nas cárceles israelíes ahora mismo sendo torturadas mentras nos miramos un mundial. É un mundial que ninguén se negou a participar estando incluso nesa sede de Estados Unidos, vale? Por lo tanto, sendo Estados Unidos partícipe e cómplice do propio xenocidio, ir a xogar o mundial obviamente quitar o foco da importancia cando unha selección, unha nación que di eu non vou a mandar a miña selección a xogar un mundial a Estados Unidos, pois nese momento estás mandando unha mensaxe moi importante, nese momento estás reivindicando algo e impoñendo como prioridade algo. Que pasa? Que obviamente toda esta xente non quere recoñecer a ignorancia e que en realidade non teñen a capacidade intelectual para pensar máis alá do que está imposto, vale? Por lo tanto, siguen as normas e siguen os sistemas impostos polos que mandan, que neste caso Estados Unidos impuso que o seu país iba a ser a sede do mundial e aí van todos como burros en decir, pois eu non. O que se está facendo con isto en parte é blanquear este modelo, vale? E blanquear este modelo político que está esparcendo esta violencia contra as institucións, contra o dereito internacional, contra os dereitos humanos que está esparcendo Estados Unidos e Israel avalado por Estados Unidos, vale? Porque podemos ver como se foron de guerra asuntos, como que se vai de picnic a librar unha guerra con Irán, a arrasar o Líbano porque lle deu a gana a Israel, porque teñen total liberdade. E Estados Unidos non pensa tomar cartas no asunto, cando é todo o contrario, vale? Por lo tanto,
pois que non intenten vender algo que non é, e vamos a intentar normalizar, vale? O máis lóxico desto é precisamente intentar non darlle toda esta publicidade a esta vergoña, vale? A mí simplemente pois escoitar que xente no momento no que gaño o partido pois sale a dar 4 celeróns na moto, a min dame vergonza, sinceramente pareceme moi triste todo isto, vale? O que non somos conscientes é da xente que está morrendo, a xente que está sendo torturada no momento no que alguén lle dá unha patada a un balón e entra dentro dunha rede, vale? Eu se por mí fora, pois creo que o mellor que podía haber pasado po dereito internacional para seguir fomentando uns valores dunha civilización e non uns valores salvaxes, vale, que nos recordan a outra época, pois era simplemente que as nacións se hubieran negado, vale? E solo con que unha ou dous países se hubieran negado, xa hubieran mandado o mensaxe, vale? Quedaban pois totalmente descansados, xa non só eso, senón que aínda por riba informas da situación, informas de que o fútbol non está por riba dos dereitos humanos e que hai unha serie de límites, eses límites os poñen ao dereito internacional porque ese é o camiño a seguir, vale? Por lo tanto, a min que me queiran vir a vender algo de non sei que, o sento moito, pero a min non me a colar estas sombras, esta proyección, vale, dentro desta cova. Esa é a realidade. A realidade é a pastilla vermella do mundial esta, vale? O que queira pois seguir querendo o que sexa, pois adiante, máis aceleróns as motos, máis gritos de vergoña, vale? Sinceramente, eu por dicir algo, pero estaba aquí facéndome a cena, vale? Fora na barbacoa, escoitar este tipo de gritos, este tipo de aceleróns, a min dame vergonza, sinceramente, vale? Isto é o que hai. É o mundo que nos toca vivir, vale? Non somos conscientes do que se ven, do meteorito, entre comillas, vale? E nos dá igual, vale? Nos poñen 4 fulanos que cobran millóns diante a dar 4 patadas ao fútbol e aí van todos pois a corear os goles como se non tiveses que ir a traballar o luns ou como se non tiveses que ir a traballar mañán ás 9 a toda esta xente lle dera igual, sabes? Pero bueno, en fin, este é o mundo no que vive. Por suposto que ninguén veña a dicir pois que é fútbol e que non é política, porque non é así, vale? Sobre todo cando hai unha bandeira en riba desa equipación do fútbol, vale? Ese equipo. El otro día lo leí. Vale, vamos con este vídeo. Y en el Instagram de Spanish Revolution. Sí, Esther Expósito citándonos en el podcast de La Pija y la Kinky para explicar algo que debería ser normal. Si tú te pones a dialogar con un primero te estás bajando a un nivel, ¿no? Sí, totalmente. De diálogo, y luego le haces a esa persona creer que ser es normal. Y que tiene un espacio que se pueden debatir estas cosas. Claro, que le haces creer que ser es normal y que es algo que se puede, que son opiniones o que es algo... Entonces hay veces que es mejor, me puede más mojarme y usar mi voz para cosas que tienen que escucharse todavía, y cosas que todavía hay que cambiar. Me puede más eso que al que le pueda molestar. Ay, las feministas y no sé qué, siempre enfadadas, es como... Es que tenemos muchos motivos. Si te molestas porque tienes que mirarte algo. Ya, sí. Te molesta lo que estoy diciendo porque estoy defendiendo lo mínimo, lo básico, una igualdad, unos derechos. ¿Que por qué te contamos esto que ya pasó hace un par de meses? Pues porque estas palabras de la actriz explican el porqué de la falta de respeto del Showcase. Por su pensamiento político, doctrina, etcétera, no te vale la pena estar con una tía tan atractiva si tienes ese pensamiento. Es mejor estar con un 6, te lo aseguro. A El Showcase no le molesta que una mujer sea famosa ni que sea guapa. Lo que le inquieta es que piense por sí misma, tenga criterio, hable en público y consiga que sus ideas lleguen a millones de personas. Ideas que además son exactamente las contrarias a las que difunde el youtuber. Ese es el miedo. Y no hablamos ya de las formas, de hablar con la boca llena o de lo desagradable que resulta ver comer a alguien mientras dice estas cosas. Eso es secundario. Nuestro apoyo siempre a quienes usan su voz para pensar por sí mismas, señalar el fascismo y romper el guión que otros quieren imponerles. Más voces como la de Esther, por favor. Bueno, eu aquí rompo unha lanza, vale? Porque sabedes que eu penso que é moito máis importante darlle voz á clase traballadora que se levanta todos os días ás 6 da mañá, ás 5 da mañá para estar ás 6 no traballo, vale? Que a este tipo de persoas, pois que obviamente xa teñen moitos cartos, prácticamente os seus, toda a súa familia, a súa ascendencia non lle vai a faltar absolutamente nada. Penso que é moito máis importante o modelo que
cambiar o que quere poñer a clase traballadora, vale? Facer pensar a clase traballadora en vez de facelos escoitar. Eso creo que é o que me parece máis importante, vale? O sea, educar a clase traballadora, vale? No pensamento propiamente dito, vale? Non nesa ignorancia na que se revolve ahora mismo, vale? Moitos deles. Creo que xa dimos tamén a nosa opinión sobre o movimento deste expósito, pero tamén hai que dicir pois que obviamente é moi importante, vale? É moi importante. Eu me queixo moitísimo de como precisamente todas estas como se dice, pois todas xa non son mulleres, vale? Solo mulleres, senón todas estas persoas que teñen a capacidade de transmitir este mensaxe un mensaxe para poder concienciar a unha sociedade sobre como está funcionando as cousas, que se deberían permitir e que non. Por exemplo, no caso da selección española, que todos os xogadores, incluído o seleccionador, se negasen a ir a xogar o Mundial, houbera mandado un mensaxe brutal, vale? A toda a sociedade. E precisamente por eso, vale, creo que tamén é importante isto que din eles, vale, de romper unha lanza a favor pois de todas estas persoas que utilizan o seu espazo para visibilizar as violencias, sobre todo cando son as das mulleres, porque o problema, o sea, o máis importante de todo, de mirar a mulleres agora neste punto no que ocupan esta serie de espazos, no que teñen todo este público darnos conta de que teñen estas facilidades, que teñen estes espazos, solo foi posible por a loita de moitas outras antes, vale? Por lo tanto, facer este tipo de cousas tamén implica respetar e seguir o camiño que foron outras deixando no seu camiño, vale? Pero que non pode ser precisamente acollerse a esta posición, non mollarse, non dar a entender que esa posición a que chegas a moitas persoas sirve para reivindicar certo tipo de conductas, certo tipo de sociedade, utilizala solo para lucrarte de esa posición, vivir a túa vida aislado da realidade do resto do mundo como se foses pois alguén que se cree superior a todo isto, vale? Cando falamos de que a sociedade, o sea, a felicidade implica tamén posicionarse a favor, o sea, loitar, vale, pola sociedade no seu conxunto e mirar pola sociedade no seu conxunto, vale? Por eso que sí, en parte, pois defender certos, o sea, utilizar os seus espazos para visibilizar a realidade de moitísimas mulleres é algo co que hai que romper a lanza a favor de moita xente, vale, que ten a capacidade de chegar pois a un público moi extenso, pero tamén a min pareceme moi importante tamén non perder a conciencia de clase e saber que é moi importante poñer a pensar a clase traballadora, vale? Educala primeiro, obviamente, poñela a pensala no pensamento propio, no pensamento crítico, a reconstruir propiamente dito o mundo no que estamos, a mellor maneira de actuar antes que darlle voz pois a moitas persoas pois que obviamente non van a saber o que é ter que levantarse toda a vida ás 5 da mañán para estar ás 6 no teu posto de traballo soldando, por así decirlo, e respirando o fume de soldadura, vale? Por poñer un exemplo. Porque eso, a verdade, que é moi duro, presenta unha realidade que solo que sabes que vai afectar o teu corpo de cara á xubilación, que non vas a ter unha boa xubilación, que te van a quedar secuelas nos pulmóns, que te vai quedar secuelas no corpo, etcétera, etcétera, vale? Todo isto, pois obviamente non está nin ben pagado, nin justificado, vale? Non hai ningún traballo que teña que facerte decidir entre a túa saúde ou o teu salario, vale? Se necesita pois soldar algo, e isto vai en contra da saúde dos traballadores que busquen a maneira de automatizalo porque precisamente de proteger a saúde dos traballadores. Non é normal que hayamos normalizado tampouco postos de traballo, por exemplo, de persoas que teñen que expoñer a súa saúde diariamente a estes fumes de soldadura, vale? Aínda que hayan campanas de extracción, podo asegurarvos que
que se respiran e como sae a nariz e te sonas os mocos ao sair de traballar, é moi duro, vale? E non vale calquera tampouco, vale? Precisamente ese tipo de cousas a min pareceme moito máis importante dalle voz, utilizar os espazos públicos da xente para mostrar a realidade destas persoas que teñen que vivir a diario, para buscar unha solución para mellorar as súas condiciones de traballo, para que este tipo de cousas non pasen, vale? En vez de pois darlle vozos de sempre, vale? Porque obviamente un plató de televisión é moi cómodo facelo, vale? Pero mirar a realidade dunha fábrica de soldadura é moi dura, vale? E xa como o propio corpo o estar chegando e que te veña o cheiro a soldadura xa fala por si mesmo, vale? Xa entra nun estado de depresión e de querer volver para casa que é unha barbaridade. Vale, seguinte vídeo. Creo que o último, ¿vale? En este emotivo vídeo podemos ver cómo la policía alemana promueve los valores europeos entre sus ciudadanos, que se manifestaban contra la ultraderecha sionista. Dignidad humana, libertad, democracia, igualdad, Estado de Derecho, derechos humanos. Estos principios básicos están definidos formalmente en el artículo 2 del Tratado de la Unión Europea y resultan obligatorios para los países miembros. Pero para Alemania hay un derecho que está por encima de todos ellos: el derecho del Estado genocida de Israel a matar niños palestinos. Y por eso la policía alemana actúa de este modo con sus propios ciudadanos que se manifestaban en defensa de Palestina, realizando un arduo trabajo de educación social por su propio bien. Porque por encima de la libertad de expresión o la defensa de los derechos humanos está la libertad de Israel para masacrar al pueblo palestino, y los ciudadanos que lo olvidan deben aprender la lección. Aprovecho para condenar de nuevo, desde el fondo de mi alma y de mis vísceras, al Estado de Israel. ¡Maldito seas, Estado de Israel! En este pois quedou todo dito, vale, con este vídeo. Eu creo que non hai nada máis que aportar que xa o que dixeron, vale? Porque aparte o fan de forma irónica, pero está mostrando a realidade, vale? Todo ten consecuencias excepto se o fai Israel. Se te posicionas a favor de Palestina, pois obviamente hai unha serie de consecuencias porque estás alterando o orden e non estás aceptando pois que obviamente Israel ten que ser inmune ás leis, vale? E pode levar a cabo todos os xenocidios que el queira. Vale, vamos a ver agora unha noticia, vale? Que nos fala desto, que Chat Control aporta que non se cerrou, solo se han posto unha pegatina que di protección infantil, vale? Chat Control creo que era unha medida, unha lei que quería aprobar o Parlamento Europeo que lle dá permiso para registrar e mirar absolutamente todas as conversacións privadas de todo o mundo, vale? Co pretexto de que se fai pola protección infantil, vale? Para proteger os nenos de violacións, para facer pornografía infantil, de violacións de adultos, vale? Que se queren aproveitar deles, etcétera, etcétera. Pero isto obviamente conleva polo medio unha serie de consecuencias que é vulnerar o dereito á intimidade de toda a sociedade, vale? Non, Europa non ha aprobado todavía o gran reglamento permanente de Chat Control 2.0, pero sí resucitou unha peza clave do engranaxe, as reglas temporais que permite a grandes plataformas escanear voluntariamente comunicacións para detectar material de abuso infantil. E eso, aínda que o cifrado extremo quede fora por ahora, segue sendo unha señal grave. O aprobado no Parlamento Europeo non é o monstro completo, pero sí unha das súas extremidades. Non estamos ante a aprobación definitiva do reglamento permanente posto na Comisión de 2022, ese que pretende crear un marco estable para detectar, reportar, bloquear e retirar o material de abuso infantil dos servicios digitais. Ese contexto segue sen encerrarse. O que ha salido adiante na reinstauración dunhas reglas provisionais que habían expirado en abril de 2026 e que permiten que empresas como Google, Meta e Microsoft e outras seguir aplicando sistemas de detección voluntaria. A precisión importa. Non se ha aprobado o Chat Control 2.0 definitivo, pero sí ha volto o escaneo voluntario baixo unha excepción temporal que agora queda pendente de decisión dos Estados membros. A parte dos seus defensores, venderá como vitoria a privacidade que o Parlamento ha excluído do seu marco as comunicacións cifradas de extremo a extremo como WhatsApp, Signal, Telegram ou servicios equivalentes. É importante dicilo, pero tamén é importante non tragarse o envoltorio inteiro, que o cifrado sobreviva
Hoxe non significa que a batalla este gañada, significa que por agora non han conseguido meter o escáner dentro de todos os bolsillos. A eurodiputada pirata Marketa Gregorova o resumiu cunha frase que debería ser o titular real da historia. Se ha protegido o cifrado, sí, pero voluntary mass scanning, unfortunately passed, traducido, escaneo masivo voluntario ha pasado. Eso é exactamente o que convén esconder baixo o lenguaxe hixiénico de Bruselas. Unha excepción temporal que empeza a parecer permanente. O cifrado extremo extremo non é un capricho de hackers, delincuentes e paranoicos. É a garantía técnica de que unha conversación entre dúas persoas non pode ser lida pola plataforma, por un atacante, por unha empresa de vigilancia ou por un goberno autoritario ou por calquer intermediario que consiga acceso ao sistema. Bueno, pois eso parece moi importante, vale? Porque quería aprobar esta lei e parece ser pois que están poñendo puntos, vale? Xbox despida 3.200 persoas en risco, o risco eran os xefes, a factura é da plantilla. Bueno, pois cando hai que facer remodelacións como de Xbox, vale? Ao final acaba repercutindo na plantilla, que, bueno, ao final non teñen a culpa, vale? Sony quere matar o disco, xogos digitais para ricos, propiedade de mentira. Eso é, vale, non queren que sexas propietario do propio xogo. De feito, propuseran que ti compres o xogo e que ti, se non entras despois de X tempo, perdes a licencia, vale? Tes que volver a comprala despois. Por lo tanto, oblígate a ter que facer e entrar en todos os xogos durante X tempo se quere seguir mantendo, vale? Independientemente. Non hai xa esas bibliotecas e indo por riba quere eliminar os xogos físicos, vale? Precisamente para ter ese control das licencias. O goberno rebaixa a polémica polo non uso do S-Alert, a Xunta defende que había provocado confusión. Na zona cero da traxedia de Almería aínda non hemos localizado algúns amigos, nos tememos o peor. O incendio dos Galardos golpea a comunidade británica. Se todos hubieran sabido por onde ir, habría cero muertos. O quinto encerro de San Fermín, o detalle, mozos atrapados entre os astados e o recorrido masificado. Bueno, queda aquí, pouco máis temos que dicir que o que xa se sabe, vale? En que momento van a eliminar a violencia cultural que isto representa para impoñer unha cultura, vale? Unha cultura dunha civilización que obviamente non tantea o salvajismo, vale? Bueno, o vento dá unha tregua e permite pasar o ataque contra o letal incendio de Galardos. Bueno, pois como podedes saber, hai unha serie, a ola de calor afecta a moitas zonas, vale? Isto, o risco de incendio é alto. Como consecuencia, pois os gobernos que están tutelados polo Partido Popular e por Vox, pois teñen como consecuencia que non teñen os mantenementos feitos e ao final acabanse dando, vale? Moitos deles que non nos sorprenda que sexan provocados, vale? Os incendios. Non é normal, vale? De todas formas. Horas clave en Almería, ataque directo ao lume, 6.600 hectáreas arrasadas e 2 detidos. Ves? Moitos deles son provocados, vale? A Junta non enviou S-Alert por criterios técnicos para non perjudicar a población do incendio. A Xunta comunica a Altri o archivo definitivo do proxecto de macrocelulosa en Palas de Rei e enviado. Pontón afea a rueda as súas negativas á quita da deuda, o traspaso da AP9 e o uso do galego e a nova financiación. A dor da miña literatura ven da violencia colonial británica, a súa negación, a súa repercusión. Trenes de calor arrollan Galicia con cambios económicos e o Sáhara Occidental entre as cárceles, o boicot cultural e a batalla por existir. A dispersión dos presos políticos saharauis, a situación crítica de Namagasfari e o rechazo do rodaje da Odisea mostran como a ocupación se sostén mediante a represión, a propaganda e a normalización internacional. O observador saharaui en Non te olvides do Sáhara Occidental. A xornada do venres deixou noticias aparentemente diferentes, pero atravesadas por unha mesma realidade. A ocupación marroquí do Sáhara Occidental necesita ocultar a quenes a resisten e ao mesmo tempo proyectar hacia o exterior da imaxe da normalidade. As cárceles, o cine e a diplomacia volveron a formar parte
dunha mesma batalla polo relato e os dereitos fundamentais da poboación saharaui. A unha semana do estreo da Odisea, Sandblast chama ao boicot polo seu rodaxe no Sáhara Occidental ocupado. A organización denuncia que Christopher Nolan e o seu equipo non han respondido aos reiterados intentos de explicarlle a situación de Dajjala e exixir responsabilidades por utilizar unha cidade ocupada como escenario cinematográfico. O estreno da Odisea, a nova superproducción de Christopher Nolan, está previsto para o próximo 17 de xullo. A unha semana da súa chegada aos cines, Sandblast Charity ha lanzado unha campaña gráfica na que pide boicotear a película por haber rodado parte das súas escenas en Dajjala, no Sáhara Occidental ocupado por Marrocos. A organización recorda que a promoción da película mostra imaxes rodadas en Grecia, Italia, Irlanda e Escocia, pero evita mencionar que unha parte da produción se filmou nun territorio pendente de descolonización e ocupado ilegalmente por Marrocos. Dajjala aparece así convertida nun paisaxe cinematográfico separada da súa realidade política e Sandblast denuncia que non se trata simplemente dun escenario de dunas e costas, senón dunha cidade militarizada na que a poboación saharaui vive sometida á ocupación e á represión. A novedade da campaña está tamén na denuncia directa do silencio mantido por Christopher Nolan e o seu equipo. Sandblast asegura que as organizacións saharauis e solidarias han intentado en numerosas ocasións explicarles a situación e obter algún tipo de resposta. A verdade é que eu aquí, pois, nin me vai nin me ven, vale? Pero Nolan ou as películas de Christopher Nolan a min gustame moitísimo e a verdade é que, pois, ten pinta de que vai ser unha película que non vai a deixar a ninguén, o sea, que vai ser moi boa película, vale? Sobre todo se xa ten ese director e o reparto que xa está acostumbrado a traballar con el, pero obviamente non sei, polo menos pois que den algún tipo de explicación ou que sexa, non? A verdade é que, en fin, vamos coa 18 feridos nos ataques de asentamento e os abusos da ocupación dunha familia que intentou refuxiarse nunha valla. Gobernadoras, Al-Ayyam, 18 cidadáns, incluídas mulleres e nenos, resultaron feridos en ataques de asentamentos en varias gobernacións no contexto en que os cales abusaron dos cidadáns e os rociaron con gas pementa, incendiaron terras agrícolas e cerraron unha carretera, co apoio das forzas de ocupación que arrestaron a 4 cidadáns co pretexto de enfrentar os ataques e abusaron dunha familia e a obrigaron a eliminar unha valla erixida nas inmediacións do seu fondo. 20 feridos polo lume israelí no oeste de Gaza e 10 polo colapso dun muro nas tendas de campaña das persoas desplazadas. Onte, 20 cidadáns resultaron feridos por unha serie de ataques e incursións de avións non tripulados israelíes dirixidos a varias áreas da França, especialmente no centro, mentras que 10 cidadáns resultaron feridos polo colapso dun muro que se derrumbou nas tendas de campaña de desplazados ao oeste da cidade de Gaza. 3 do persoal do Departamento de Mantenimento do Hospital de Kamal Adwan, no norte da França, resultaron feridos como resultado de ser atacados directamente por un avión non tripulado mentras estaban dentro do campus do hospital. 8 cidadáns resultaron gravemente feridos en incidentes separados como resultado dos intensos disparos israelíes. A realidade de Palestina, vale? Mentras, pois, no norte global disfrutamos deste super mundial, vale? Esta é a realidade de Gaza, de Palestina, que sigue sendo asolada por un monstro, vale? Un monstro que se chama Israel e que hai que deter, vale? E que hai que deter consulta. O ritmo de desplazamento de Cisjordania duplícase en 17 personas por día. A Oficina das Nacións Unidas para a Coordinación de Asuntos Humanitarios dixo onte que a continua agresión israelí nos campamentos de Cisjordania, o aumento das restriccións, a circulación, as demolicións, a expansión dos asentamentos e a violencia dos colonos han desplazado a máis palestinos, aumentando o risco de protección, aumentando as restriccións a acceso a vivenda, aos medios de subsistencia e os servicios básicos. Se han asignado 1.000 millóns de shekels para construir carreteiras que vinculen novos asentamentos. Grúas e torres militares vixilan e matan a persoas desplazadas cerca da línea. Al-Ayyam monitorea novas escenas de agresión e sufrimento no sector. O señor Mojaba dixo que se despide do noso líder mártir con ollos chorosos e corazóns rotos. Prometendo manter a súa escola e camiñar no seu camiño, agregou. Nos comprometemos a camiñar polo camiño que o líder ha trazado
constantemente sen temor ás dificultades e aferramos ao Evangelio e a promesa divina. Pois cando quere meter a religión de por medio, só podemos saber que non hai nada que facer para negociar nada, vale? Porque esta xente se basa na fe, se basa na religión, non hai quen lles quite de aí, e obviamente isto recorda máis pois a outro tipo de civilización que se centra nas imposicións, vale? Que nas imposicións que na lógica, vale? Desnudo, maniatado e cos ollos vendados. A imaxe dun gazatí detido por Israel pon o foco no trato dos presos palestinos. Isto é o que se mira, vale? Non o que non. Palestinos sen fogar buscan novos refugios ante a falta de tendas de campaña. Vamos a ver o vídeo. A buscar nuevos refugios. En el este de Khan Yunis, 50 repetidos desplazamientos en Gaza obligan a los palestinos a buscar nuevos refugios. En el este de Khan Yunis, 50 familias se resguardan en la mezquita de Bilal. No tenemos tiendas de campaña, ni sábanas, ni mantas, ni alfombras, absolutamente nada. Ahora nuestro refugio para dormir, para ir al baño y para cubrir nuestras necesidades básicas está aquí en la mezquita. Las familias han dividido secciones de la sala de oración para dormir y para la vida diaria, a pesar de tener poca privacidad. Llevo más de 2 años y medio desplazada en esta mezquita. No hay agua, ni electricidad, ni nada de lo que el cuerpo humano necesita. Transportamos agua desde muy lejos. Las familias cocinan a fuego abierto, lavan la ropa a mano y la tienden para que se seque. Los niños y los ancianos pasan sus días entre colchones y pertenencias, todo mientras la mezquita sigue funcionando. Vivimos en una mezquita, pero contra nuestra voluntad. Esta mezquita debería ser para el culto y la oración, especialmente los viernes, día sagrado para la oración. En Gaza, el alto el fuego detuvo los principales combates, pero no ha logrado frenar los desplazamientos y ataques israelíes que han causado la muerte de más de 1.000 palestinos desde su vigor. En tanto, Israel y Hamás se encuentran estancados en las negociaciones indirectas sobre la segunda fase del acuerdo de alto el fuego. A mí este tipo de cosas me parecen máis prioritarias, vale, que un mundial de fútbol, vale. Podemos ver a realidade dos palestinos e precisamente se encuentran así porque unha persoa que non está capacitada por o posto está exercendo violencia contra ela. Por tanto, isto a min pareceme motivo de sobra para non ir a un mundial, vale, con sede en Estados Unidos. A evolución nocturna do incendio de Almería é relativamente boa. Liberan a unha muller tras 11 horas como rehén nun supermercado de Berlín. Drones ucranianos atacan as refinerías rusas ao sur de Azov. Bruselas alerta de que Europa sigue exposta a unha crise. Terra vendida para o complexo de Albania respaldado por Kushner, sospeitoso de haber falsificado. Os fiscales albaneses investigan os feitos falsificados vinculados á terra turística de Kushner a medida que se intensifican as propostas para o proxecto. O fiscal anticorrupción de Albania está investigando se os feitos a un tramo de costa protegido destinado a un complexo respaldado por Jared Kushner foron falsificados. Segundo os archivos do caso revisados pola agencia de noticias Reuters, agregando outra complicación legal a un proxecto que xa había provocado meses de protestas callejeras. Os demócratas se están volvendo optimistas ao retomar o Senado. Aquí están as carreiras para ver. As tomas de posesión de adolescentes confunden as cidades que loitan para definir o problema e encontrar solución. Unha serie de reunións, ás veces violentas, ha avivado as demandas de acción para os funcionarios. Saben que necesitan proporcionar saídas para os moitos adolescentes que xa non están violando as leis. México presentará denuncias penales en Estados Unidos polas mortes de migrantes. A presidenta do país prometeu ir máis alá das notas diplomáticas despois de que un agente de inmigración estadounidense matara a Lorenzo Salgado Araujo, un cidadán mexicano en Texas esta semana. Os agentes do ICE detiveron a un antigo aliado de Pinochet. Como Marco Rubio está dirixindo Venezuela dende lonxe. Bueno, pois iso está claro, vale, porque agora Venezuela forma parte de Estados Unidos despois do golpe de Estado. Vale. E hasta aquí, vale? Hasta aquí deixamos as noticias 12. Non hai moito máis que recalcar. E mañán toca especial. Non sei moi ben do que vou a facer, vale? Xa se me ocurrirá algo, a verdade é que non teño nin idea. Non teño nin idea, vale? Nada, concienciarnos sobre eso, vale? Levo 2 horas grabando porque obviamente, bueno, xa son como 2 capítulos, vale? O levar tanto tempo sen facer noticias, pois ao final acumúlase todo, vale? Pero ten en conta, vale, que o que falamos sempre, vale? O de introducir
cultura, vale, a educación feminista para intercambiarla por esa violencia cultural masculina, vale, esa violencia cultural masculina que o que fai precisamente exercer violencia contra todas as persoas, vale, contra todas as mulleres, que as pon a disposición do home, que o home pois é propiedade del, etcétera, etcétera, vale, e aínda que pensemos que non, pois obviamente toda a educación neste ámbito axuda, vale, a todo. Nada, pouco máis hai que dicir, que pases un bo día e mañán pois nos vemos, vale.